gracias a todas y a todos por asistir a esta rueda de prensa. A veces es difícil, cuando hablamos de ruedas de prensa, para preparar manifestaciones, convocatorias, mil cosas. Pero bueno, si tenemos una rueda de prensa, bueno, por una parte, para bueno, una noticia de alegría, ¿no? De que después de tanto tiempo de loito, pues aquí tenemos a dos compañeros libres. Y la verdad que gran ledicia poder manifestarnos así, ¿no? Queremos expresar a las centrales sindicales, ¿no?, o nuestra satisfacción por lograr el indulto de estos dos compañeros, que se fai justicia y se impide que dos trabajadores inocentes, como es el caso de Carlos Rivas y Serafín Rodríguez, ingresen en prisión por 3 años por el único delito, y esto hay que recalcarlo, por el único delito que fue exercer sus derechos fundamentales a folga, o sus derechos fundamentales a manifestación, y sus derechos fundamentales a libertad de expresión. Un indulto merecido, un indulto justo, pero también llega tarde, como si en galego no era sin tiempo, porque Carlos Serafín y a sus familias llevan 5 años, que se di muy rápido, 5 años de agonía, agardando porque o gobierno español resolvese a segunda solicitud de indulto después de que el gobierno anterior del Partido Popular pues denegase a primera. 5 años de martirio, martirizando a 2 trabajadores inocentes, con riesgo real de perder a su libertad y ver trozadas a sus vidas y las vidas de sus familias, por participar, y esto es importante salientar, nunha folga, non un delito grave, nunha folga dun sector como foi a folga do transporte no ano 2008, que o único que pedían era a defensa de mellorar as condicións laborais do seu sector, e por ese motivo foron condenados a 3 anos de cadena. A posición do goberno español de Mariano Rajoy, do PP, foi indecente, foi unha posición realmente bochornosa, demostrando que o que se quería facer con Carlos Serafín era escarmentar, evidentemente, pero non escarmentamos a eles, era escarmentar ao conxunto da clase traballadora e meternos medo a todos. Hai que recordar que era o inicio da crisis, que despois, posteriormente, hubo máis detencións, máis xuízos sobre isto, e denuncias porque na época gorda, por decirlo de alguma forma, do PP, donde quería meternos caña con reformas laborais e donde quería meternos medo de unha forma impresentable, ¿no? Intentaban desmovilizarnos, pero o que quedou claro de que o intento de escarmento por xunto a clase traballadora, pois ese meter medo non lle funcionou. E digo meter medo porque só así podemos entenderlo cando vemos como a Fiscalía se opuso no seu momento a que se suspendese a execución dunha sentencia brutal, brutal, mentras non se resolvera definitivamente a solicitud de indulto e a negativa do goberno do Partido Popular a concederlo. Mas tamén, isto tamén que decilo, temos que lamentar que o novo goberno español de Pedro Sánchez tardara 6 meses en tomar unha decisión que só precisaba de vontade política, cando solamente nun Consello de Ministros, como se fixo este venres, se podía haber aprobado moitos meses antes e xa digo, van uns cantos Consellos de Ministros, ¿no? Entendemos que unha demora innecesaria e unha demora que prolongou a agonía de 2 traballadores inocentes. Temos tamén que poñer en valor, e unha cosa que para as centrais sindicais é moi importante, que este é o resultado da loita continuada por parte de todos nós. Levamos 5 anos de movilizacións, se di rápido, por unha meta, 5 anos de movilizacións, con concentracións mensuales, innumerables accións de protesta, actos de protesta de todo tipo, Vigo, no Marco, manifestacións, en Pontevedra, etc. E coa actuación coordinada dos 3 principales sindicatos da comarca, Comisiones Obreras, UGT e nós, a CIGA, logramos sumar o apoio dunha amplísima maioría de ciudadanos e ciudadanas de Vigo, pero non só de Vigo, sino de toda Galicia, e tamén se concitou ao respaldo institucional dos concellos, entre eso de Vigo, de toda a contorna da provincia e tamén, en algúns casos, de fora de Galicia. E tamén concitou o respaldo institucional da Diputación de Pontevedra e o Parlamento Galego en 2 declaracións unánimes. Esta victoria, porque hai que entender así, é a victoria de que a loita é o único camiño e para vencer hai que loitar. Non sempre loitando se vence, iso é certo,
pero si no, pero para vencer sí que hay que lutar, si no, nunca vencerás. E entendemos tamén de que xuntos e xuntas, como viñemos facendo hasta ahora e de maneira organizada, pois podemos ser imbatibles. Porque tamén hai que dicir unha cousa, si nós durante todos estes anos non houvésemos feito o que fixemos de ser tercos, pesados, estar na rúa, movilizándonos, dar a lata nos ministerios, en na subdelegación, en todos lados, estamos convencidos que estes dos compañeros hai moito tempo que estarían presos. E entendemos tamén que non é fácil dobregarnos cando temos unha causa en común, porque a causa de Carlos Serafín non era a causa de Carlos Serafín, non é a causa de Carlos Serafín, é a causa de todos os traballadores e as traballadoras. As que, e os que non nos resignamos a asumir con, sin resistencia, o saqueo a que estamos vivindo en forma de recortes de dereitos, en forma de precarización das condicións laborais, en forma de empobrecemento de salarios, que nos queren impoñer o empresariado e o capital a complicidade dos seus gobernos amigos. E por iso queremos agradecer de maneira sincera o apoio a todas as persoas que sumaron as súas voces, as nosas voces, e fixemos un berro único en todas as concentracións e movilizacións de Carlos Serafín Indulto Xa. A todos eles, e tamén quero facer unha mención especial a estos e estas irreductibles galos e galas que estaban todos os xoves, os segundos xoves de cada mes desde hai 5 anos manifestándonos sin perder aliento ali diante do marco. Tamén quero mencionar, sobre todo, aos tres compañeiros, as dous compañeiros e compañera que empezaron con esta loita, como foi a compañera Meli de Comisiones Obreras, o anterior compañeiro secretario comarcal da UGT, Domingo Barros, e o compañeiro Serafín Otero, que eles tiraron para diante con este conflito, que puderon haber feito alguna concentración, algo, e decidiron que esta loita había que tirar para diante hasta conseguir a victoria e que depois nos continuamos en no tempo. Este compromiso, o compromiso de que está ocurrindo agora e desta actuación conxunta, anímanos a seguir sendo firmes defendendo os intereses da clase traballadora como viñemos facendo hasta agora. Pero tamén temos que dicir que, máis que o indulto e moi importante, entendemos que o problema de fondo non se arreglou. É que nun marco que se di democrático, o exercicio pacífico de dereitos fundamentais non pode motivar baixo ningún concepto, repito, baixo ningún concepto, unha condena penal. Porque defender a clase traballadora, como fixeron estes dos compañeros, Carlos e Serafín, non pode ser delito. Por eso, unha vez máis, entendemos que temos que exixir a derogación da Lei Mordaza e retirar o artigo 315.3 como primeiro paso a revertir a escalada de criminalización da loita social e moi especialmente a loita sindical que impulsou de maneira maravillosa e con moitas ganas o Partido Popular no seu momento. Non se trata só de conseguir o indulto de Carlos Serafín, como se conseguiu. Non se trata só de conseguir, como se conseguiu, de que non entre en prisión. Se trata de impedir que ningún traballador no futuro ou traballadora poda poñer en peligro a súa liberdade por participar nunha folga, mobilizándose ou exercendo o seu dereito á protesta. Xa a OIT, a Organización Internacional de Traballo, alertou xa en tempos do goberno do Partido Popular do perigo que estaba sufrindo certo tipo de dereitos, como é o dereito á folga, e que temos, o Estado español tiña que protexer ese dereito como un dereito fundamental, como medida legítima de presión e reivindicación de toda a clase traballadora. E por iso instamos ao goberno español, ao goberno actual do presidente Pedro Sánchez, a cumplir coa palabra dada, impulsando dende xa a derrogación da Lei Mordaza e retirando o artigo 315.3 do Código Penal. E por a miña parte... Buenos días. Buenos días a todos y a todas. Bueno, yo reiterar lo que acaba de trasladar el compañero Albert, porque prácticamente lo ha dicho todo, ¿no? Pero yo desde la organización a la que represento, primero felicitar a los dos compañeros y a sus familias por la
resolución de esta demanda que, como aquí se dijo, se lleva más de 5 años en esa lucha compartida, ¿no?, entre los compañeros Carlos Serafín, las 3 organizaciones y el conjunto de los ciudadanos y ciudadanas que apoyaron esta justa causa. Nos queda un sabor agridulce porque el indulto no es total, es parcial. La condena, como creo que todo el mundo conocemos, del año 2011, condenaba a los 2 compañeros a prisión de 3 años y al pago de una multa de 5 euros día durante 12 meses. El indulto que ha concedido el gobierno socialista, como todos conocéis, conlleva la multa económica durante 18 meses y 6 euros por día. Por eso el sabor agridulce en ese sentido, ¿no? Pero sí nos alegramos profundamente de que al final a Carlos y a Serafín se le ha sacado esa espada de Damocles y a sus familias que les vino persiguiendo durante el 2011. Todos entendimos que aquella sentencia fue injusta. Pero también yo quiero resaltar claramente que alguien ha repuesto parcialmente esta situación, que ha sido el gobierno socialista, que ha atendido una demanda que era justa. Yo quiero resaltar en ese sentido que, como tanto la CIGA como UGT y Comisiones, tuvimos la primera reunión con la subdelegada del gobierno en abril, perdón, en noviembre de este año pasado, también con el delegado del gobierno, para exigir la resolución de esta situación injusta, ¿no? Pero yo también quiero centrar esta parte en el secretario general de los socialistas gallegos, porque desde que hubo el cambio de gobierno, él se empeñó personalmente en dar una solución a esta situación totalmente injusta. Yo simplemente desde la Unión General de Trabajadores agradecerle a todo el mundo que ha defendido esta causa justa. Pero la lucha sigue, porque como bien se decía aquí, hay un artículo, como otras leyes, que yo creo que tiene que abordar. No sé si este gobierno lo podrá hacer, pero el artículo 315.3 es un artículo preconstitucional, no cabe hoy en día, que es justamente lo que ha llevado que la Fiscalía, en este caso, se ha empeñado en que así se le aplicase a estos compañeros. Por mi parte, simplemente darles las gracias a todos y a todas que han apoyado esta justa causa. Por lo tanto, hoy estamos de enhorabuena a todos y todas. Gracias. Bueno, buen día a todos y a todas. Debo ser breve porque creo que lo que queredes escoitar a Carlos y a Serafín y seguramente facerlle alguna pregunta. Eu, en primeiro lugar, me gustaría decir que me alegro de mirar esta sala de prensa chea de periodistas porque parece que últimamente todo referente a clase obreira non interesa neste país. Estamos máis metidos noutro tipo de cuestións donde o meu humilde punto de vista máis triviales e non centrados nas persoas que no que deberíamos estar centrados. Daí que me alegre, repito, que esta sala de prensa este chea de xornalistas para falar dunha cuestión xusta, como xa decían Alberto e Ernesto, que levamos pelexando durante 5 anos, que non é outra cousa que o indulto para Carlos e Serafín. 5 anos, como xa decía Berto, con distintos secretarios xerais que pasaron por as distintas unións comarcais das 3 centrales sindicais de clase nesta cidade, con unha postura unánime, nun termo que a mí me gusta utilizar, que a solidaridade da clase obreira, outro termo que parece que está un pouco en desuso tamén últimamente e creo que debemos de reivindicar, e con unhas 3 centrales que no seu inicio tuvemos claro e supemos mirar o que nos unía e afastamos aquilo que nos separaba, porque había un interés e un objetivo maior. E o objetivo era a consecución deste indulto, pero algo máis a longo plazo, que era a loita a que nos enfrentábamos
coas medidas de recortes de dereitos e de libertades que implantou o Partido Popular nada máis chegar ao goberno. Utilizando un artigo, como decía Ernesto, preconstitucional como 315.3, que parece que está no paquete de orzamentos, pero como todos sabedes, saberemos se esos orzamentos se aproban. Porque outros dos nosos medos nestes últimos meses, no que iniciábamos outra ofensiva para conseguir o indulto co Partido Socialista, é que se convocaran eleccións pola inestabilidade política que hai e nos veríamos abocados a iniciar de novo proceso, co que iso conlevaría para Carlos, para Serafín e para as súas familias. Durante todos estes anos nos atopamos coa intransixencia do Partido Popular e cando hubo cambio de goberno no Brán e entrou no Partido Socialista, nos tiñamos claro que tiñamos que acelerar, porque entendíamos que se na esquerda non había sensibilidade para estas cuestións, entonces nos podíamos dar por perdidos. Berto falaba de que este proceso o iniciábamos Serafín Otero, que foi secretario xeral da CIGA, Domingo Barros, o presidente da xestora de UGT en Maisel. Pero creo que aquí hai que meter a todo o mundo, hai que meter aos ex-secretarios xerais de CIGA e de UGT, hai que falar de Berto, hai que falar de Ernesto, hai que falar de Carlos, de Serafín, dos milleiros de persoas que nos acompañaron todos os meses nesas concentracións, de todas as administracións que se posicionaron a favor desta petición xusta. E a min sempre me gusta rematar coa parte humana deste tema, e é a vida de Carlos e Serafín, que no seu momento se viu en certa forma truncada porque non sabían o que iba a pasar a futuro, porque non podían dormir tranquilos. É verdad que había unha petición de aplazamento de entrada en prisión por parte da Suiza, pero da noite pa mañán iso sabedes que pode cambiar. Eu creo que nos temos que quedar eco que esa foto, por decirlo así, de familia que fixemos ao inicio, no que decíamos, sí que podemos sonreír, Carlos e Serafín sí que puderon dormir tranquilos, inda que cos nervios destos dous días de ter efectivamente ese indulto, e eu me quedaría coas súas verbas e coa súa tranquilidade. Okay. Puedo decir, bueno, estou feliz, a miña familia igual, despois de tantos anos. O que lle quero dar as gracias, os tres sindicatos, que estiveron aí desde un principio, a xente que nos apoyou, tanto na rúa, como nas redes sociais, como, bueno, todos os lados, a prensa, que tamén nos apoyou desde un principio. E nada, ahora a tirar pa diante, seguir vivindo o que perdimos nestes anos, porque foi moi duro. E nada máis, eso, daros as gracias a todos. Agora disfrutar dunha cousa que non ha chegado. Non teño nada máis que decir. Eu tamén agradecer a todo o mundo que se involucrou nesta nosa causa, que foi un pouco a causa de todos. Na mesma situación que estábamos nós, había máis traballadores no Estado, pero bueno, eu quero agradecer sobre todo aos tres sindicatos, as institucións que nos apoyaron, sean de Quiñáis, as firmas que houve que se recolleron tanto físicamente como nas distintas webs que había. Tamén agradecer os apoios que houve tanto do Concello de Vigo como do Parlamento Galego. Bueno, que todo sumou, a prensa, lógicamente, sen vos pues, quedaríamos un pouco no olvido. Por iso dei a insistencia que tanto falaban os representantes sindicales, que a base de machacar se puido conseguir todo. E tamén agradecer a este goberno que tuviera a sensibilidade que outros gobernos anteriores non tiveron en tantos anos que tuvieron ocasión de facer algún movimento. Si queres comentar algo, un
noche y decía, verdad, cogerme trabajando, llamóme Alberto para decirme, media hora chorando a la arriba de mi sueño, cogemos trabajando. Es así. Son moitas emocións, moitas cousas están aí dentro moitos anos e ainda agora estou nunha nube. Porque, a ver, non sabíamos o noso futuro como iba a ir. Foi o primeiro que se enterou, mandoume a... Mira, xa saiu publicado, bueno, foi un alivio mirar publicado o meu nome naquel BOE. Bueno, xa por fin terminouse todo. A familia xa por fin descansando, a pensar en outras cousas, que isto xa se terminou. Que foi o máis duro destes 5 anos? O tempo. Que non daba pasado, non daba chegado a noticia que por fin chegou este luz, o creo de todo era incertidumbre de que había pasado. ¿Las multas van a ser un problema? A mí no. O peor xa está. No, sí que había en el resto del estado hubo distintos juicios, sabes, también pues cuando fuera juzgado 2012, en distintos procesos había Moudense también por lo tema del convenio de tristeza, pero en la situación de esta petición de dos indultos no, y la verdad con el resto también de dos casos se fueron resolviendo los juicios porque al final fueron indo desestimando todas las peticiones. Sí, la situación de él es, creo que eso, en ese sentido. ¿A sentencia fuera do ano 11? Sí, vale.